É o momento no que Carmela López Moreno, alcaldesa de Burela, tomaba o bastón de mando da Deputación de Lugo, logo de recibir o apoio maioritario da Corporación Provincial. Asumo a honra de ser presidenta da Deputación de Lugo con emoción, con ilusión e cun claro sentido do servizo público. E comprométome a exercer unha presidencia baseada no diálogo e tamén na decisión, accesible, exixente, honesta, con vontade de impulsar proxectos para o avance desta provincia. A votación dos 25 deputados e deputadas que depositaron as súas papeletas mediante o sistema de Furna tivo lugar nun pleno extraordinario ao que asistiu numeroso público, entre alcaldes, alcaldesas e edís da provincia, representantes institucionais e políticos e medios de comunicación. Tal o reconto, a maioría absoluta de votos daba presidencia a candidata do PSOE. Carmela López prometeu o seu cargo. Prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de presidenta da Deputación Provincial de Lugo. E convertíase na 7ª persoa en presidir a Deputación de Lugo na etapa democrática, responsabilidade que compatibilizará ca alcaldía de Burela. Veño da Mariña. Veño de Burela. E digo con moitísimo orgullo. E sei ben cal é o meu compromiso. Toda a provincia de Lugo, desde o norte ao sur, desde a montaña á chaira, desde a costa ao interior. E dixo asumir a presidencia desde a igualdade. Son muller, e chego aquí gracias ao camiño de moitas mulleres, pero tamén de moitos homes, que nos acompañaron para que hoxe haxa cada vez máis mulleres na política. Da súa experiencia nos últimos anos destacou dúas conclusións fundamentais. Como alcaldesa, aprendín a importancia da proximidade, de dar a cara cada día diante das miñas veciñas e dos meus veciños, e de responder con feitos ás necesidades reais. E como deputada, que a Deputación é o Concello dos Concellos. A institución que está ao lado dos 67 concellos da provincia, sexan grandes ou pequenos, urbanos ou rurais, para que poidan dar mellores solucións ás necesidades do seu día a día. Porque, se somos sinceros, que serían moitos concellos sen a Deputación? É a institución que nos sostén e que permite que poidamos prestar mellores servizos á nosa xente. Na súa intervención fixo un recoñecemento explícito ao Goberno de coalición da Deputación e puxo en valor o traballo feito baixo a presidencia anterior. Tivo tamén palabras para a súa familia presente nun día tan especial. Quero tamén unha palabra para a miña familia. Gracias. Ese respaldo é fundamental para estar hoxe aquí. Ao remate do acto, a nova presidenta recibiu numerosas felicitacións, entre elas a do seu home, así como dos membros da Corporación Provincial, compañeiros e compañeiras do Concello ou o seu homólogo coruñés, o presidente da Deputación da Coruña.